Ola de novo, que tal están? Regresamos para o preguntoiro nunha semana xa lles vimos contando que estamos dedicando estes primeiros días da volta á normalidade no preguntoiro para falar cos alcaldes da comarca de Compostela. Tócanos hoxe visitar a Estrada, facémolo co seu alcalde José López Campos. Boa noite, benvido. Hola, que tal? Moi boa noite. O primeiro, darlle as grazas por aceptar a nosa invitación, porque sabemos que ten vostede unha semana especialmente complicada, non? Ca Feira do Moble. Sí, é unha semana complicada, pero me gusta moito que como comezabas o programa falando da comarca de Santiago, non? Que é un tema sempre, o tema da división territorial e as provincias, a Estrada, a provincia de Pontevedra, eu sempre dixen que a Estrada vive de cara a Santiago, non? E por eso que de forma directa a Estrada pertence á comarca de Santiago e é unha zona de influencia na que nós temos moitos intereses, non? E me gusta moito que nós estemos aí tamén ao lado da capital de Galicia, non é sempre importante. Bueno, pois imos intentar nesta tempada mirar un pouco máis cara a eses concellos, tamén cara o da Estrada. En estes días, como dicía, están vostedes, bueno, pois aí dando todo nesa Feira do Moble, son xa 27 edicións, se non me equivoco. Experiencia teñen xa en organizar este tipo de eventos, supoño que irá todo sobre rodas, non? Sí, a nivel organizativo, a verdade que, como ben apuntabas, son 27 anos xa de un sector moi consolidado no noso concello, non? Ademais, hai unha fundación de exposicións e congresos que é un pouco que corre ca parte organizativa, pero sí é certo que eu sempre o destaquei durante estes días, non? E co propio sector tamén, dicía, oye, para estar orgullosos que a Estrada, 27 anos despois, este ocupando o 100% do seu espacio expositivo, este tendo presencia das empresas máis importantes do sector do moble no norte de España e no norte de Portugal. Seguimos sendo referente no sector da madeira e do sector do moble na zona norte de España e, por encima, ademais, temos un certame onde todos os outros certámenes a niveles nacional e internacional están tendo moitos problemas, xa non só para cubrir os espacios positivos, sino para poder abrir as portas, e moitos deles incluso non fixeron as súas feiras, e a Estrada este ano, unha vez máis, tuvo 100% do seu espacio expositivo coberto, está tendo un éxito importante de visitantes e estamos mostrando o millor de nós mesmos, non? E, bueno, pois eso, para min é unha satisfacción porque non podemos obviar que o sector do moble, bueno, pois está sufrindo, é un dos grandes sectores que está sufrindo de forma moi directa a crise, xa a crise económica, a crise financiera e, sobre todo, a crise tamén no mercado inmobiliario que afecta de forma directa, non? E a verdade é que os que quedan en pé, eu creo que teñen un mérito extraordinario e as administracións temos que apoiarlo de forma decidida. Bueno, a feira di vostede que de momento vai sendo un éxito en número de visitantes, pero o importante é falar de negocios, non? Nese nivel, como están indo as cousas? Bueno, fálase de que nos datos que están saindo diariamente que aproximadamente algo máis do 70% está establecendo relacións comerciais na propia feira. O que é a feira do moble non é unha feira que pecha moitas relacións comerciais para a actividade que vai ser durante todo o ano, non? E os propios empresarios así o din, que unha parte importante das ventas que se producen ao largo do ano veñen derivadas desos contactos que se establecen no propio recinto feiral, e creo, polo menos o que me trasladan, e eu todos os días me paso por ali por a feira a falar cos expositores e cos empresarios, que están bastante animados, non? Neste momento a feira é un escaparate e hoxe en día a actividade comercial, como ben sabemos, está decaeu de forma considerable e todo o que sexa poñer en valor o noso produto, poder achegar os miles de visitantes que se achegan á feira e poder mostrar ese produto a toda esa xente, sempre é un reclamo importantísimo no sector comercial, non? E nós vivimos moito da venta do moble, porque hai que diferenciar un pouco que son as empresas locais, e eu creo que se pode extrapolar a toda Galicia, non? Temos unha parte comercial que é a que vende o moble particular e outra parte máis ligado ao que é a construción de vivendas, en canto ao tema que son as portas, tarimas e todo isto, ou incluso tamén o contract, que son a construción de hotéis, non? E mobiliario para grandes superficies, hotéis, tendas, que tamén ten moita repercusión na Estrada, non? E iso, bueno, creo que está sendo un punto de encontro importante e está sendo ese empuxón que moitas veces necesita o sector para seguir avanzando. Necesita ese empuxón, pero tamén necesita un pouco reinventarse, non? Nos tempos que corren. Esa parte está cumprida pola súa parte, non? Pola parte do sector. Sí, eu entendo que durante moitos anos se falaba desa transformación que tiña que sufrir o moble en Galicia, na Estrada, non? Ese moble tradicional, máis artesano, máis de madeira maciza, e que a evolución do mercado, a demanda do mercado e dos particulares iba en cara a outra dirección, máis diseño, innovación, outro tipo de liñas.
É certo que esa asignatura na Estrada está superada, non? Eu creo que se fixo un esforzo importantísimo por reinventarse e creo que desde logo ese camiño está andado, pero agora nos queda un camiño que eu creo que debe de ser a nosa vía de salida non só no sector do moble, sino en moitos sectores, que é a internacionalización, non? Temos un produto de moitísima calidade, temos unha materia prima extraordinaria, temos uns recursos humanos e temos un saber facer e unhas persoas que bueno, se levan dedicado toda a vida a súa profesión, o sea, temos artesanos de verdad que saben facer de forma extraordinaria o seu traballo, pero temos que poñer un valor, e iso realmente sí que se valora moito máis alá das nosas fronteiras, e temos que chegar ali co noso produto, non? O decía o conselleiro o outro día na inauguración, e eu o reafirmo, non? Creo que o sector ahora ten que facer ese esforzo, e aí sí que é certo que é onde as administracións temos que pasar da palabra á acción, non? E todos falamos moito, e eu creo que os nosos ointes, os vosos ointes, estarán moi acostumbrados a oír isto de internacionalizarse, exportación, mercados internacionais, pero claro, de falar a chegar e ver os problemas reais, e o propio conselleiro aparte tuvo oportunidade, porque en eso sí é certo que é moi cercano, e tuvo a posibilidade de estar ali cos empresarios e de ver cales son as necesidades que ten o sector ahora mismo, e eu creo que aí temos que seguir apostando en esa liña. O conselleiro tamén lle lembraba ao sector as axudas, non? Que se lle teñen destinado nos últimos anos. Creo que falaba de 20 millóns de euros en 4 anos. Cree vostede que están ben aproveitados eses cartos por parte do propio sector? Sí, a Xunta apostou firmemente. Eu daquela, ademais, era diputado no Parlamento de Galicia e aprobouse naquela o plan Remóblate, non? Que era, bueno, pues como un plan renove dos vehículos, pero para o mobiliario, non? Creo que aí a Xunta apostou de forma decidida por incentivar o consumo, que, bueno, pues en este caso é importantísimo, e leva investido unha cantidad importante de diñeiro, pero moitas veces, como se suele decir, en vez de traernos o peixe a casa, o mellor moitas veces temos que enseñarllenos a pescar, e en este caso o propio empresario necesita de estímulo, non? Necesita, está moi ben incentivar o consumo, pero chega un momento en que esas medidas non teñen efecto. O que temos que intentar é conseguir que a economía se reactive para que o propio sector tamén se vexe beneficiado, non? Esa línea, a aposta da Consellería é total. A feira, unha parte importante da feira se desarrolla gracias á colaboración da propia Consellería de Economía e Industria, o propio Concello de Astrada e a Diputación de Pontevedra, pero, bueno, creo que o sector agora mesmo necesita da administración, e eu creo que o viaxe que debemos de facer xuntos ahora mesmo é aprender, enseñarlle aos nosos empresarios a comercializar o seu produto ali onde hai mercado, non? E o mercado moitas veces existe no propio mercado nacional, e outras veces o temos que buscar en outro lado, non? E deso en Galicia sabemos bastante, que non nos expliquen a nós o que é abrir fronteiras e irnos a outros países a buscarnos outros horizontes, non? E en eso, eu creo que en Galicia o fixemos antes, o sabemos facer, e nos temos que aproveitar porque temos un gran produto. Temos un gran produto, como di vostede, pero aínda así estáse resentindo, obviamente, desta situación. Vía por aí algúns datos que falan dunha perda de emprego no sector do 40% na Estrada. Non sei se vostedes manexen estes datos ou outros. Sí, na Estrada, na industria do mueble, a caída foi importantísima, non? E este é un dos temas que eu me preocupa de maneira clara, non? Eu comentaba na visita que tuve a oportunidade de facer o presidente da Xunta fai 15 días, que outro dos términos que moitas veces utilizamos o político da Galicia interior, non? Estamos falando de que o eixo atlántico atrae unha cantidad de inversión moi importante, e nós temos a gran sorte de ter Santiago de Compostela a menos de 20 km, non? A capital de Galicia, pero aínda así, con ese reclamo e ese revulsivo tan importante, o interior de Galicia, os concellos do interior, precisamos de medidas de estímulo e de apoio, porque o paro é un problema gravísimo. Nos na Estrada estamos en torno a 2.200 parados nunha población de 22.000 habitantes, e, bueno, é unha zona que sempre foi eminentemente industrial e tamén con unha potencia importante do ámbito rural, do sector primario, e, bueno, como todos sabemos, tamén o sector primario non viveu os seus mellores momentos nestes últimos anos. Entonces, bueno, o que temos que facer e intentar buscar é que no rural de Galicia, que é o 95% da nosa superficie a nivel galego, se poida vivir no rural e se poida vivir do rural, non? E vivir tamén nesas cabeceiras de comarca, nesos concellos que son importantes e que deben de ter ese tecido industrial tamén que cree postos de traballo. Para vivir no rural é importante poder facer casas no rural, non? Fundamentalmente, sí. Na Estrada, por fin imos poder, non? Sí, na Estrada
este é un tema do que eu me sinto, bueno, especialmente orgulloso, porque son 30 anos, non? 30 anos de intentos sucesivos de aprobación do Plan Xeral. Tiñamos unha normativa que no ano 78 se aprobou cunha vixencia pois, de 2 anos, mentres que non se aprobaba un Plan Xeral. No ano 78 xa choveu, eu tiña 4 anos daquela, hoxe teño 39 e 35 anos despois fomos quen de aprobar esa normativa, non? Unha normativa que ademais no ano 78 entrou en vigor así dunha forma moi especial, porque se pechou o rexistro para que non chegara o motorista que aquela era o que notificaba a non aprobación das normas transitorias, e se fixo aí unha pequena trampa para que entrara en vigor, e esa norma seguía en vigor no ano 2013, non? Algo que é impensable e que desde logo un plan xeral que é unha ferramenta de desarrollo futuro para o noso Concello que chega tarde, porque chega no 2013, chega tarde, pero era o compromiso ineludible deste goberno, non? Eu dixen en campaña electoral que eu, se era alcalde, pois asumiría as competencias do urbanismo esta aprobación do plan xeral e que era un objetivo irrenunciable, non tería sentido rematar a legislatura sin tela aprobado. Podo decir que costou moito, podo decir que hai moitas cousas que cambiaron en materia urbanística e agora podo decir que prácticamente un plan xeral é un obxectivo prácticamente de vida para un alcalde, porque se deixa media vida nel, pero creo que hai que seguir avanzando e temos que facilitar un pouco as cousas a concellos que non somos eminentemente urbanos. Claro, concellos que temos un rural moi amplio, que temos unhas necesidades diferentes pois, a un concello que pode ter un casco urbano moi consolidado e que desde logo temos que facilitar as cousas para que os concellos poden contar con esa ferramenta. Antes de afondar no pexón, como se lle explica aos cidadáns que se tarde, pois iso, 3 décadas en solucionar un problema que moitos deles supoño que xa lles chega demasiado tarde, non? Para arranxar o seu problema particular. Sí, na estrada particularmente a xente, eu creo que moito dela non sabe o que significa un plan xeral. Ou tantas veces falar do plan xeral que realmente saben que é algo importante, que é algo fundamental e trascendental, que marca o desarrollo dun concello, porque, bueno, a estrada non viveu a época expansiva do urbanismo, naquel momento foi unha mala noticia, hoxe en día, visto con perspectiva, o mellor non foi tan mala, non? Pero é certo que non hubo unha sobredemanda de vivendas, non hubo unha explotación demasiado do sector da construción, e iso nos permite estar nunha situación económica a nivel familiar das economías domésticas a mellor máis tranquila que outros concellos, non? Pero si é certo que perdimos ese tren do desarrollo e do crecemento, non? E a xente non entendía como outros concellos, outras vilas moito máis pequenas que a Estrada medraban dunha forma exponencial e, sin embargo, o noso concello, pois pouco a pouco se iba quedando un pouco en esa competencia entre concellos, non, que existía no noso entorno. É difícil e eu creo que a xente xa perdeu a fe, non? Perdeu a fe un pouco, e eso nos políticos sí que temos que esforzarnos un pouco máis en intentar ir cumplindo os nosos compromisos, e cando non se poida, porque hai veces que todo non se pode facer, non? Intentar explicalo, e eu hoxe en día entendo porque a Estrada non tuvo un plan xeral en 30 anos, e para eso, xa digo, hai que deixarse casi media vida en conseguilo e ter un convencimento firme de que, bueno, pues é o que hai que facer, e a veces hai que salvar obstáculos difíciles. Nos na Estrada tuvimos que solvar algún obstáculo moi complexo e a tramitación non foi doada, pero, bueno, ao final é unha satisfacción poder decir que o deber está cumplido e agora a desarrollar o documento, que o problema xa non é aprobalo, o problema é agora poñelo en práctica, non? Que a parte casi aínda máis difícil, non? Poñelo en práctica. Unha vez que está aprobado, sí. Hasta que estuvo aprobado non pensaba xa un en eso, non? Pero agora sí, agora non é bo momento para xestionar un plan xeral, o momento económico é complicado, a situación financiera tamén, pero bueno, eu creo que na Estrada si hai percorrido, e sobre todo, eso, temos esa gran sorte de que mirando cara a Santiago, con esa autovía, que é outro dos obxectivos que temos que seguir traballando, e eu nunca perdo a oportunidade de dicilo, non? A Estrada ten que estar conectada por autovía con Santiago, e para eso, e con eso, pois a Estrada terá unha estación do AVE, a Estrada terá un aeroporto internacional, a Estrada terá unha catedral, porque estaremos a menos de 10 minutos, non? De calquer punto da capital de Galicia, e para nós eso, a nivel industrial, a nivel comercial, a nivel urbanístico e a nivel de emprego, a todos os niveis é fundamental, non? Vivir con esa cercanía á capital de Galicia e o gran revulsivo que temos nós que aproveitar. E confía realmente en vela feita, bueno, tal e como están as cousas. Eu traballo todos os días e non perdo unha oportunidade de non aproveitar calquer contacto que teña tanto co conselleiro Agustín Hernández como co propio presidente para trasladarlle a importancia desa infraestructura. Temos feito un tramo de 7 kilómetros que, bueno, pues a verdade é que xa mudou radicalmente a conexión, a nosa conectividade con Santiago,
e nos quedan outros 11 kilómetros por facer, non? Son casi 80 millóns de euros de inversión, e eu casi, bueno, pues, con tal de pasar o río Ulla, que nos separa a Estrada e Santiago, que nos separa por Pontevedra e Coruña, con tal de pasar o río Ulla e adentrarnos xa no noso concello, creo que para estes 4 anos nos daríamos por satisfeitos. Xa di que é unha cuestión a pelexar duramente, pero é un objetivo estratégico. O sea, a Estrada mudará sustancialmente e a área metropolitana de Santiago se esa conectividade se mellora e se esa infraestructura se remata. Bueno, pois vostede siga pedindo ya quen compete, non, a construción desa autovía e ao mesmo tempo traballando no desenvolvemento do plan xeral. Cales van ser as prioridades máis inmediatas? Bueno, temos que construir urbanísticamente o concello, non? A Estrada tuvo un desarrollo moi importante hasta os anos 70, era unha vila con unha población, a verdade que bastante considerable, e foi crecendo un pouco de unha forma moi pouco ordenada, non temos espacios, non temos zonas verdes, non temos espacios que para disfrute dos nosos veciños. Eu creo que agora temos que construir unha vila que ten unhas infraestructuras extraordinarias, porque temos unha programación cultural de primer nivel, temos unhas instalacións deportivas fantásticas, temos uns centros educativos, 6 centros educativos públicos de enseñanza de primaria, temos 3 institutos de secundaria, temos infraestructuras como calquer cidade, pero, sin embargo, a mellor nos falta desarrollar urbanísticamente un pouco o modelo, non? Esas zonas verdes, esas zonas de ocio e disfrute para os nosos veciños e facer unha vila que sexa amable e disfrutable para poder vivir nela, non? E iso, si o plan xeral, si nos permite abrir ese horizonte. Temos unha ampliación dos xardíns municipais, un entorno dun edificio emblemático que é o Concello da Estrada, un edificio que o ano pasado cumpleu 100 anos desde a súa finalización, e é unha zona emblemática e maravillosa para poder desarrollala, e temos tamén algunha iniciativa, algún proxecto comercial interesado en implantarse ali que poda tirar un pouco tamén da actividade residencial, non? E iso será o noso obxectivo de cara ao futuro. Bueno, temos o documento que permite facer todo iso e temos os cartos. Bueno, algo temos. Fomos capaces de ir aforrando, temos 1,5 millón de euros entre o pasado ano e este ano. Tuvemos a mala suerte de coller o Concello nunha situación económica complexa, e aínda así, en 2 anos fomos quen de pagar todas as facturas que nos quedaron pendientes, que eran 1.800.000 euros en facturas pendientes, e aforrar 1.200.000 euros que temos aforrados de cara á execución do plan xeral. O sea, algunha actuación xa poderíamos acometer con fondos propios, e o Concello ahora mesmo está en unhas condicións financeiras aceptables para poder asumir algún reto de cara ao futuro, ainda que a situación non aconsella moito meterse en moitas cousas, pero sí é certo que creo que ahora mesmo o Concello tería capacidade, e temos tamén a capacidade de interlocución con outras administracións, que neste caso tamén teremos que aproveitar Xunta e Diputación para poder conseguir algún destes obxectivos. E co sector privado tamén, non? Fala dese proxecto comercial, iso tamén axudaría que o sector privado se implicase. Sí, sería fundamental. O urbanismo sin actividade privada ten que haber unha colaboración e unha unión entre a parte pública e privada, non? O Concello pode ter as iniciativas todas, pero se ao final eso non acompasamos de proxectos que poidan vir da man desas iniciativas, é complexo, non? Eu creo que hai algunha cousa aí por aí, algunha reunión xa se mantivo con algún proxecto ou iniciativa que se quere implantar no noso Concello, e para nos sería fundamental, non? Ir crecendo da man desa iniciativa privada, que ten que complementar e ten que multiplicar o efecto multiplicador dos recursos. Pois o temos que facer as dúas administracións, non? A administración pública e a privada tamén, e ir acompañados en todas esas actuacións. Fala o Pexón de 7.000 novas vivendas no Concello da Estrada. Cree que haberá demanda para tanto? Bueno, eso foi unha pelexa dura que tomamos ca Consellería, non? Todos os plans xerais, eu tamén segui moi de cerca o de Teo e algúns outros que se aprobaron recientemente, e o cabalo de batalla da Consellería sempre era esa previsión de incremento poblacional en función das vivendas que contemplaba o plan xeral, non? Eu creo que non directamente incremento de vivenda ten que ser incremento poblacional, non ten que ser, pode ir vinculado a eso, pero pode haber outros factores que influyan, non? Creo que esas 7.000 vivendas é eu creo que é unha expectativa, unha previsión bastante ambiciosa, pero que a vez permite que poñamos terreo a disposición. O que non podemos é favorecer os movimentos especulativos, non? Para que non haya unha elevada especulación no solo, temos que ter solo bastante disposición para poder desarrollalo. Se un propietario non quere vender,
pois, que haya solo moi parecido, en condicións parecidas noutro sitio para poder desarrollar, non? Eso favorecerá a actividade económica e non poñerá na mans duns poucos a riqueza dun pobo, non? Creo que hai que distribuíla. En ese caso, eu creo que a expectativa de crecemento é aceptable, non tanto como nos gustaría a nós, pero máis do que pretendía a Xunta de Galicia, e, por tanto, en esa negociación creo que nós cedimos un pouco e a Xunta tamén para chegar a un punto que creo que son esas 7.000 vivendas que, tendo en conta que, bueno, por na estrada actualmente temos en torno a 10.000, 10.500, pois sería un incremento de un 70% que para os próximos 12 anos eu creo que nos dá marxen máis que suficiente para poder desarrollalo. En todo caso, confiamos en que nos próximos 12 anos saíamos da crise, non? E a actividade pois se relanza un pouco. Eu espero que antes, non? E os datos apuntan a que antes, pero eu creo que, hai que ser moi prudentes, non se poden crear expectativas porque a situación está sendo dramática e os concellos somos a porta de entrada de todos os problemas do día a día dos veciños e o vemos, non? Vemos a situación na que están a vivir e os problemas que están a sufrir os nosos veciños e a situación é dramática. E outra, que sin crear expectativas tampouco podemos cometer os erros do pasado, non? Creo que o pasado se cometeron algúns erros que debemos de aprender deles e, falando do ámbito urbanístico, bueno, pues creo que debemos de aprender a lección e ir paso a paso e pouco a pouco, non? A crear, bueno, pues, infraestructuras e proxectos que poidan ser sustentables, non? E que poidamos manter. E o mellor aí é onde nós somos competitivos, non? En Galicia, e eu confío plenamente en algún proxecto que temos en marcha, pois tamén de vivendas sustentables, non? No propio ámbito rural, donde, bueno, pues, a parte do sector primario, a agricultura, a ecoloxía, bueno, determinados factores que poden axudar a crear unha nova forma de medrar e máis sostible e máis de acorde tamén co medio ambiente, non? E en Galicia deso temos moito e ademais de moita calidad, non? Temos unha beleza paisaxística e un entorno fantástico para eso. Bueno, remátase o noso tempo, pero deses proxectos falaremos noutra ocasión porque quedamos comprometidos a convidalo máis adiante, dentro de algunhas semaniñas, para que nos siga contando como van esas negociacións tamén ca Xunta por todos eses asuntos que ten vostede pendentes ca Administración Autonómica, que vemos que por pedir que non sexa no seu caso, non? Sí, nos temos que aproveitar a cercanía para Santiago, entre outras cousas, para eso, para estar moito aquí en Santiago, non? E sabedes que eu estou encantado de estar aquí, ás veces que estou con vos, pues, estou na casa, así que na medida das miñas posibilidades e aquí estou a vosa inteira disposición para o que precisedes. Pois, Odido, moitísimas grazas. Moi ben, unha aperta a todos. Pois ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Convidos a seguiren informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis información a partir das 8:15 da tarde. Moitas grazas por estaren aí.